Cando se berría o muiño, ao mellor había algún que andaba así por detrás mirando, porque daquela a roupa era regular, e todas viñamos con vestidos. Ao mellor eu estaba aquí sentada, esperando que terminara de moer o muiño, e viña un e se cadra aproveitaba. Son Nieves, nacín en Pedrousos, criei-me en Pedrousos e vivo en Pedrousos. Teño 79 anos. Había moitas mulleres que tiñan fillos de solteiras, porque aproveitaban así, se viñan á erva, por exemplo, aí, eses ribazos. Había mozos que viñan e aproveitaban, vai fulana na erva en tal sitio. Aí era un sitio escondido, como quen di, e aí aproveitaban. Aos domingos viñamos a dar por aquí, os chavales da Ameixenda, viñan por aquí, que viñan xusto por este camiño abaixo. E pasaban por aquí, que aquí había unha puntella, un puente de pedra. Xa sabían ben que quen estaba, mas quen non, quedaban aí na erva, e xa aproveitaban, entonces había máis probabilidades. Contei un día que non dormía ben de noite, e contei polo menos 8 ou 9 mozos que viñan as mozas aquí a Pedrousos, ás 3 aldeas, vá. E entón viñan acompañando, outros viñan a ver se tamén se pescaban algo. Houve moitísimos que baixaron para esta zona de Villestro e de aí viñeron moitos aquí a esta zona, as mozas. Despois, o que se casaba na Ameixenda, bueno, se sale isto, o que se casaba na Ameixenda, a muller daqui non iba para a Ameixenda, que non lle gustaba os sitios. Entón, os da Ameixenda trataban de vir eles para aquí, porque na Ameixenda era un sitio, agora hai carreteras e eso, pero era un sitio moi feo. Cando caeu ese muiño foi con unha enchenta que barreu, bueno, que foi, cortou carreteras en Auga Pesada, aí en Quintansa, bueno, por aí. Fixo un desastre moi grande. Entón, aquí tiñamos unha ponte, unha pedra ainda blaita, que creo que non moveron. Era unha ponte moi ancha, que pasaban as vacas por riba dela, para aquí, para este monte. Entón, veu a enchente e levou todo por diante. Naqueles días, estaban a xente nos muiños. Despois non podía pasar para lá. Meu irmán era un, que despois tirou coa puntella, a enchente tirou a puntella. E despois non había por onde pasar. E tiveron que traerlle unha escaleira para poder pasar para o outro lado. Por exemplo, para volver a empezar a moer os muiños, houve que abrir as presas todas para as canles do muiño, para estas, que viña auga. Por exemplo, a este muiño xa lle barreu todo, xa non houve que facer de novo. E a moitos houve que facer as presas todas outra vez a puñer os muiños a funcionar. Pasábamos as vacas para este monte e aquí era o recreo da juventud. Entre os do muiño e nós que viñamos cas vacas, isto había xente todos os días do ano. Os montes estaban todos limpitos, que non habían de coller un toxo. Para coser a broa, moitos cosían con toxos do monte. E había que ir buscar un carriño de toxos, e non habían de cortalos. E eu viña ca segadora polo camiño de arriba, e subí a erviña todas estos para arriba e a mal os meus fillos.